Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7.7 da vosa FM. Fin de semana cunha de cal e outra de area para o Pescados Rubén. O equipo masculino ofreceu a boa xornada, a boa nova da xornada, perdón, cun meritorio triunfo na pista do filial del Pozo Murcia, mentres que o cadro feminino pois deu a de area, puxo sabor amargo da fin de semana cunha derrota na pista do Alcorcón. Neste programa pois imos falar con protagonistas deses dous encontros e tamén abordaremos a actualidade futbolística cos partidos da SD Burela e tamén do Porto de Burela, que tanto en infantís como en xuvenís comezou o campeonato provincial. Temos con nós a Víctor López, do primeiro equipo do Pescados Rubén Burela. Boas tardes. Boas tardes. E temos con nós a Javi Ruiz e máis a David Otero, adestrador e capitán dos infantís do Porto de Burela. Boas tardes aos dous. Hola, boas tardes. Boas tardes. Empezamos por ese El Pozo Ciudad de Murcia 4, Pescado Rubén 5, os goles de Luisma, de Chus, de Héctor, de Pope e de Renato, para ese golpe de autoridade que deu o Pescado Rubén ao ser o primeiro equipo, converteuse no primeiro equipo capaz de gañar no pabillón José María Cajigal de Murcia. O equipo que adestra Juanma rompeu cunha xeira de 4 partidos sen gañar e fixo ademais na pista máis complicada da segunda división. O cadro laranxa pois dominou o partido, chegou a adquirir unha vantaxe de 3 goles, 1-4, xusto tras o descanso, pero dous tantos consecutivos prácticamente do equipo local no minuto 39 fixeron perigar a victoria. Finalmente, pois Renato marcou ese gol decisivo, ese 4-5 no último suspiro. Coa derrota do Valdepeñas ante o Mengíbar, comprímese a zona alta da clasificación da segunda división e o Pescado Rubén pois recurta distancias co posto de ascenso directo que agora ocupa o Puertollano. Os burelaos están a 2 puntos do equipo madrileño. Imos falar con Víctor, unha demostración de carácter do equipo, Víctor. Despois bueno, de varias xornadas en gañar, como dicíamos, pista moi difícil, opoñente moi difícil, dá a sensación que necesitabades quizá un triunfo como este, non? Sí, está claro que después del otro día, el empate contra Valdepeñas, se nos quedó un poco de mal sabor de boca y, como tú bien has dicho antes, llevamos una racha de cuatro partidos sin conocer la victoria y qué mejor lugar para hacerlo que en una de las canchas más complicadas, yo creo, de la competición. Sóese falar, bueno, dos equipos filiais que son irregulares en función dos xogadores que podan levar, sempre están un pouco expensas das convocatorias dos primeiros equipos, neste caso el Pozo ademais con todos os seus mellores xogadores do filial. Sí, ellos estuvieron al completo y se conocen bien, tienen la filosofía muy, muy clara de juego. Muchos de los jugadores están toda la semana entrenando con el primer equipo, saben a lo que juegan perfectamente, que ayer pues estaban todos al completo. Como foi un pouco o encontro? Contanos. Creo que hicimos un... Bueno, está claro que hubo un partido que fue hasta el minuto 30, que es cuando ellos empezaron a jugar de portero jugador. Y antes yo creo que estuvimos sobre todo muy bien en la defensa presionante, les obligamos a arriesgar mucho y perdieron muchos balones, eso estuvimos, creo, bastante acertados y pudimos irnos con esa clara ventaja. Hasta el momento creo que nosotros, es verdad que no teníamos el balón, pero éramos claros dominantes. Cada vez que llegábamos a puerta eran ocasiones bastante claras y ellos estaban un poco, pues, a expensas, por decirlo así, hasta que decidieron calentar un poquito el partido. Para mí el arbitraje dejó un poco que desear, por no decir mucho. Pues a partir de ahí fue un partido bronco y ellos se llenaron de tarjetas. Creo que debía haber habido algún expulsado para calmar un poco todo eso, pero bueno, supimos llevar eso y al final pues se decidió el partido por eso, porque hubo dos expulsiones de toda la acumulación de tarjetas que tenían ellos y mira, pues 3 puntos que nos darán una inyección muy importante de moral. Porque ese 4-5 chega con inferioridade numérica deles. Sí, quedando un minuto nos empatan ellos a 4 y creo que fue recordar en un saque de meta, Alex hace un saque directo hacia Héctor y hay una falta. Ese chico ya tenía una tarjeta y es expulsado. Nos quedamos 4 contra 3 con superioridad y se vuelve a repetir lo mismo. Hacen otra falta y, como te he dicho antes, tenían una acumulación de todo lo que habían buscado ellos. Y nos quedamos en un 5-3 con el que finalmente Renato, quedando 4 segundos, pues consiguió materializarlo y ya pues ellos recuperaron a un jugador, pero fue sacar y chutaron una banda que la defendimos y ahí se quedó. Falabas deses primeiros 30 minutos, quizá os mellores da tempada do Burela hasta agora. Bueno, no se puede decir nunca a lo mejor, porque creo que en Valdepeñas allí también estuvimos bastante bien, no sé por qué, pero ciertamente fuera de casa estamos dando mejor juego y mejores resultados. Esto nunca se sabe por qué es así, si la presión o no sé qué llamarlo. Pero sí es verdad que los resultados están ahí y son así, que estamos mejor fuera de casa que en casa. Y como te digo, pues para mí Valdepeñas el primer partido jugó muy bien. El otro día aquí fueron unas rachas, pero no, si hubiese sido un partido completo bueno nuestro, se hubiese quedado la victoria. Y ayer, pues evidentemente, para ponerte 1-4 fuera de casa, sí hicimos un partido muy serio, sobre todo en defensa y definiendo muy bien lo que tuvimos. Chegades a ter esa vantaxe cómoda, pero casi se esfuma. Dices que, bueno, que les intentaron revolucionar un poquiño o partido con brusquedad. Non é a primeira vez que lle pasa ao equipo, non? Desaproveitar unha vantaxe. Quizá é un aspecto a mellorar. Sí, está claro que no, por mucho que el otro equipo quiera enfurruñar el partido, no se te puede escapar un 1-4 fuera de casa. También es cierto que ellos el 5-4 son chicos que lo tienen trabajadísimo, tienen todos mucha calidad de pase y son muchos minutos para defender. Nosotros sacamos 5 para 4 para conservación, y es verdad que ahí tuvimos alguna que otra, pero no la supimos materializar, cosa que nos hubiese dado, yo creo, ya mucha tranquilidad y ellos hubiesen venido un poco más abajo. Pero bueno, ya sabemos que esto, fútbol sala, hasta el último segundo no se puede decir nada. Y ya nos tocaba ganar uno a nosotros. Que ya nos había pasado en casa con Barça, nos había pasado ya varias veces. El otro día casi lo materializa Héctor contra Valdepeñas, pues bueno, nos tocaba uno y fue ayer. Bueno, o equipo está a ser moi competitivo fora. Falabas un pouco de eso que parece inexplicable, non? Que o equipo saque máis puntos fora que na casa. Quizá na casa pode costarvos un poquiño máis responder un pouco ás expectativas, ese cartel de favoritos que, bueno, que podedes ter por xogar na casa, por ser un equipo da zona alta. Quizá vos costa un poquiño eso. Sí, como hablábamos antes, no sé decirte cuál es exactamente el motivo, pero no están siendo igual los resultados y fuera. Yo creo que a lo mejor es que tenemos la ansiedad de querer resolver el partido muy pronto o algo parecido y nos cuesta. Luego, aparte, si nos ponemos por abajo es como si tuviésemos como una losa y nos pusiéramos a jugar con un poco ansiedad. Y bueno, pues habrá que mejorarlo, porque evidentemente yo creo que las ligas se ganan fuera de casa, pero si en casa flojeas, pues hay que hacer buenos los puntos de fuera de casa, hay que hacerlos luego buenos en casa. Bueno, algunhas boas novas aparte do triunfo, que xa en sí é moi boa, unha delas a de Héctor, non? Dous partidos, dous goles que, bueno, en principio viña para eso, estabas dando moito, non? Sí, estaba claro. Bueno, yo le conocía porque al final, pues, más o menos somos de la misma edad y pues coincides siempre con él. Y es un chico que tiene mucho, mucho gol y pues prueba de ello es que dos partidos, dos goles. No es a lo mejor al uso un jugador que te vaya a solucionar él individualmente, pero siempre está ahí y la que tiene que le cae va para adentro. Yo creo que está con confianza, se ha adaptado bastante bien al grupo, tiene claro a lo que jugamos y que siga así, que no se le corte la racha, que dure mucho. Outra boa noticia, a derrota do Valdepeñas, un rival que está aí con vos, moi igualado todo por arriba, non? Yo creo que es una... Bueno, es que desde el inicio, no sé decirte cuánta diversidad de equipos ha sido el que se ha colocado primero, pero como hay tanta igualdad, estamos, si mal no recuerdo, creo que somos ocho equipos o 10 en 7 o 9 puntos. Al final, todo el mundo puede perder en cualquier cancha y ganar en cualquier cancha. Creo que es muy difícil que alguien mantenga tanta regularidad como para escaparse y dar un golpe en la mesa en la clasificación. Por lo que te digo, por tanta igualdad, al final cuesta mucho ganar los partidos. Está todo tan, tan, tan competitivo. Falabas de que hai que facer un poquiño vos os puntos colleitados tamén na casa. O equipo de momento comezou moi ben 2018, son 4 puntos en dous partidos moi difíciles, contra dous rivales moi difíciles. Hai que amarrar eses puntos contra o Córdoba. Sí, está claro, como te he dicho antes, si queremos hacer buenos los tres puntos estos, hay que sacar Córdoba y Y no olvidemos que Córdoba está a 3 puntos por detrás nuestra en la clasificación, que parecía que estaba lejos, que no, y pues otro equipo que más que se ha enganchado. Te digo, dos partidos te ponen seguramente los tres primeros, cuatro primeros. Perder dos partidos seguidos te lleva a estar séptimo o fácil. Quizá ese Córdoba e quizá Betis tamén, non? Eses equipos que están empezando a coller folgos agora, a recuperar un pouco. Sí, Betis es verdad que nos sorprendió un poco para mal, por decirlo entre comillas. Pensábamos que era un equipo de los que iba a estar sin ninguna duda entre los tres primeros, por decirlo así, y que iba a ser un candidato serio. Y en la primera vuelta ha estado un poco titubeante, pero está ahí otra vez enganchado, otro más. Y es que lo que te digo, al final somos muchos equipos para pocas plazas. Bueno, como xoga o Córdoba? Tedes a referencia da primeira volta? Pues yo estoy un poco descolocado en ese sentido, porque sí es verdad que parecía que era un equipo que iba a estar un poco más abajo de lo que está actualmente en la clasificación, pero esta semana le ha metido 10-1 a Manzanares en su casa. No deja de ser un resultado sorprendente. A nosotros es verdad que allí nos salió un partido redondo, porque nos fuimos, en los momentos puntuales nos fuimos en el marcador, y la verdad que no hubo mucho partido, no nos vamos a engañar, pero aquí estoy seguro de que va a ser un rival totalmente diferente. Bueno, Víctor, pois noraboa por esa victoria contra el Pozo Ciudad de Murcia e tamén a gañar a ese Córdoba. Muchas gracias. Gracias por estar aquí. Gracias. Imos falar agora da primeira división feminina, desa derrota do Pescado Rubén na pista do Alcorcón, 6-1, o tanto burelés, obra de Dani. Mal día para o equipo que adestran Julio Delgado e máis Lucas no pabillón de los Cantos. As burelesas pois xa comezaron perdendo moi moi cedo, no minuto 2 do duelo, nunha xogada desgraciada de Cilene, que marcou en propia porta. Recibiron o 2-0 e o 3-0 en apenas un minuto de diferencia. A partir de aí, moi difícil o panorama para as burelesas e ademais pois Belén, a porteira internacional española do Alcorcón, estivo fantástica, pois desbaratando moitas tentativas de, bueno, pois de tratar de meterse no partido por parte das xogadoras visitantes. Falábamos aí un momentiño con Josi, coa porteira do Pescador Rubén Burela, sobre ese partido e tamén sobre as próximas citas do Pescador Rubén feminino. Isto é o que nos contaba Josi. Josi, benvida a Xogo Bonito. Hola, buenas noches. Bueno, perder nunha pista tan difícil como era do Alcorcón, supoño que podía entrar na lógica do equipo, non? Podía entrar dentro do previsible, pero foi un día para olvidar, non? Sí, a ver, nosotras realmente no pensamos perder ningún partido y fue un palo para el equipo esta derrota en Alcorcón. Pesou moito quizáis ese rápido 1-0, además gol en propia meta. Sí, y a ver, si miramos el 6-1, tenemos una idea un poco equivocada de que, bueno, ha sido una goleada y que puede que se tenga una idea de que, bueno, el Burela no ha jugado bien o ha sido uno de estos partidos en que ha hecho tan mal las cosas, pero no, no fue así. Quizás el 6-1 es un poco injusto porque tuvimos ocasiones y hicimos cosas buenas en el partido. Es cierto que hay que reconocer que ellas fueron mejores que nosotras y quizás la victoria sí es merecida para el equipo de Alcorcón, pero quizás el 6-1 es un poco injusto para nosotras. Intentastes marcar con porteira xogadora, tivestes varias oportunidades, como dices, pero estivo además moi ben Belén, a porteira do Alcorcón, non? Contanos un pouco cales foron as oportunidades. Sí, no, nosotras creamos bastante ocasiones y realmente hay que felicitar y reconocer que Belén tuvo su día y hizo paradones, ha hecho muchas defensas, muchas paradas difíciles y claro, al final intentas una vez, intentas dos y tres y eso te va minando un poco cuando ves que tu balón no entra y que estás creando y bueno, ha tenido su día, ha hecho un gran partido y nosotras contamos con A ver, está una buena portera del otro lado, tuvimos nuestras ocasiones, pero también no pusimos en práctica nuestro mejor fútbol sala. Hay que reconocer, con todo esto tuvimos muchas opciones. Donde estuvo un pouco a clave da derrota para ti? La clave de la derrota. Bueno, es difícil intentar explicar una derrota, pero no encontramos nuestro mejor fútbol sala, no lo pusimos en práctica este domingo en Alcorcón y nos enfrentamos a un rival que tiene muchas cualidades, que es un rival fuerte, que también tiene trabajado y sabe jugar. Ellas estuvieron luchando mucho y trabajando mucho y tuvieron una efectividad al 100%. Quiero decir, yo creo que no crearon tanto, a lo mejor tuvieron menos oportunidades de marcar, pero marcaron. Cada vez que tuvieron su oportunidad, marcaron los dos primeros goles. Es verdad que fue un poco mala suerte, por decirlo de alguna manera, un balón que toca Silene y que va para el gol, el primer gol de ellas. Y el segundo, otro balón, un tiro cruzado que desvía en nuestra defensa y le queda en el pie para que ellas puedan marcar. Entonces, y luego después, bueno, ya vas con el partido en contra y tienes que salir e intentar ganar el partido de cualquier manera. Nosotras tenemos bien entrenado el portero jugador, creamos muchísimo, lo hicimos bien en el partido, pero nos faltó el gol. Y luego fuimos penalizadas porque también al perder un balón y todo esto, ellos otra vez lo hicieron marcaron goles. Chámache a atención, falabas bueno, da calidade que ten o Alcorcón, de boas xogadoras, que non este un poquiño máis arriba ou que, bueno, que sempre se quede un poquiño un paso atrás de Burela, de Atlético a hora de pelear polo título. Sí, a ver, son situaciones, son detalles muchas veces que definen los partidos. El Alcorcón tiene una plantilla bastante buena y no sé lo que puede pasar, pero está claro que la liga no está solo para un equipo este año. Ahora mismo está líder el Atlético de Madrid, pero yo creo que hay más equipos que pueden ganar y que de hecho están ahí peleando por la liga. Así que cuando se enfrenten, pues nosotras ahora tenemos que seguir trabajando y contar que entre estos enfrentamientos con los de arriba, pues pueda perder alguno el Futsi y nosotras, pues, seguir ganando nuestros partidos. Son 6 puntos de diferencia co Atlético, pero bueno, como dis, non vos va de render por nada do mundo. Volvedes agora a xogar na casa contra Majadahonda, vital gañar ese partido, non só polos puntos, sino tamén a nivel moral, non? Sí, está claro. Nosotros tenemos que seguir trabajando. Ay, perdón. Y ir sacando todos los partidos que tenemos en casa. Tenemos una ventaja en esta segunda vuelta. Vienen a visitarnos rivales de arriba, tienen que jugar aquí. Y en Burela tenemos el apoyo de nuestra afición y todo. No podemos tirar la toalla, la liga está muy abierta, nos queda toda una segunda vuelta y tenemos que seguir trabajando y buscando nuestro mejor fútbol sala. Incluso tenemos cosas para celebrar, ha llegado Camila, ha llegado los refuerzos, finalmente estamos con el equipo sin ninguna lesionada, podemos trabajar al 100%, así que nada, hoy ya se olvida la derrota en Alcorcón, apenas la vamos a recordar para corregir lo que hicimos mal y para mejorar, para llegar y poder presentar un mejor fútbol sala, porque vienen rivales fuertes y hay que estar fuerte para estos partidos. Josi, moitas gracias por estar con nós, a seguir peleando e a gañar ese partido contra o Majadahonda. Muchas gracias, de nada. Imos acabar este bloque despois de falar con Josi, bloque de fútbol sala, repasando os resultados da base do Pescado Rubén. En segunda B masculina, o filial onde sempre xove 2, Unión Arroyo 1, victoria para os de Javier Pardeiro, que siguen a alza, sitúanse na séptima posición da segunda B e teñen 20 puntos. O filial femenino descansou. En xuvenís, pois clara victoria do equipo A, do xuvenil A, na cancha do Cidade de Narón, 3-12, e victoria tamén para o B, que derrotou ao Áncara Douro a domicilio por 1-4. En cadetes, o cadete A Laranxa gañou en Begonte 1-5, e no mesmo escenario, o cadete B colleitou outro triunfo por 2-3 neste caso. En infantís, o infantil A empatou na casa co Casás e o B cedeu en Vista Alegre contra o Afuga Xove. En alevíns, o A perdeu contra o Estela e o B pois tamén caeu, neste caso, contra a Fuga Xove. Por último, en Benxamíns, victoria para o Benxamín A contra o Afuga Xove e o Benxamín B e Prebenxamín tiveran descanso nesta xornada. Pois rematado o bloque de fútbol sala, imos falar de fútbol, imos a comezar por fútbol base. Os xuvenís e os infantís do Porto de Burela debutaron na fase final do campeonato provincial nas súas respectivas categorías. Bos resultados a priori para os dous, digo porque os discípulos de Oque pois comezaron a competición gañando 0-2 no campo do Palas, con protagonismo de Borja, que meteu os dous goles do seu equipo, mentres que os máis pequenos, os infantís, empataron no Cembedo a domicilio fronte a S de Viveiro por 1-1. E temos con nós, como dicíamos, dous convidados, Javi Ruiz, o adestrador, e a David Otero, cos que vamos falar pois dese partido e da tempada dos infantís ata o de agora. Bueno, Javi, como viches ese partido? Que sabor vos deixa ese punto? Hola, moi buenas tardes. A ver, o sabor agridulce, non? Sabíamos, xa nos habíamos enfrentado con eles na primeira fase, sabíamos que tipo de equipo é, un equipo que ten a marca Jandri, un equipo que intenta sempre salir co balón xogado desde atrás, abrindo moitos centrais, aproveitan que o campo do Cembedo é bastante amplio pa intentar crear espacios, e nós planteamos un partido presionando arriba. Físicamente creo que somos superiores a eles, intentamos que non xogaran en corto, que intentaran sacar o balón largo. Penso que se consigueu, penso que se consigueu defensivamente, o equipo estuvo ben posicionado, pero sí que é verdade que o vento que naquel campo, a verdad, cando fai vento notas un montón, o vento tiña eles a favor no primeiro tempo, condicionou moito o xogo. Nosotros chegábamos tarde, posicionalmente estábamos ben, pero os balóns estábamos chegando tarde, eles crearon uns problemas nos balóns largos, sobre todo por bandas. Nosotros a actitud en xeral do equipo creo que se lles pode pedir un puntiño máis, porque o deron noutros partidos, por eso se lles pode pedir. Bueno, fomos ao descanso perdendo 1-0. Xustamente, ademais, fomos perdendo 1-0 xustamente, foron superiores. Segundo tempo empezamos, queremos axustar un pouquiño, habíamos falado de cambiar o sistema do 4-2-3-1 ao 4-4-2, pero bueno, empezamos igual, intentando facer a presión arriba, e pasados 5 10 minutos foi cando se cambiou o sistema ao 4-4-2, e a partir de aí, sí que a partir de aí melloramos, fixemos o campo noso. Eles, no segundo tempo só recordo que pasaron do medio campo unha vez, cunha boa parada do noso porteiro. Estuvemos encima deles continuamente, eles cortaban o xogo con moitas faltas, non soupemos aproveitar ese vento a favor que tiñamos no segundo tempo para crearlles problemas na área deles. Digo agridulce porque parece que o partido que se nos iba, faltando 7 minutos, pois nunha boa presión, un balón roubado en línea de tres cuartos, e un resbalón do central deles, pois deixa a Fernando solo no 1 pa 1, cruza o balón moi ben a portería ao ángulo esquerdo. E incluso na última xogada de partido, comentábamos antes, na última xogada do partido un córner a favor noso, que o balón o portero deles falla, queda morto e non sei, ahora mesmo non me acordo se foi Adrián Sillago, non souperon remachar. Por eso digo agridulce, un partido que creo que o resultado é xusto, 1-1, pero visto a última media hora, pois a verdade é que puidamos sumar tres en vez de sumar un. Bueno, David, que che pareceu o rival, ese de Viveiro? Bueno, pois, sabían xogar ben o balón, como ben dixo Javi. Nós fomos a presión arriba, co cual obligámoslle a sacar en largo. O gol veu dunha falta lateral con un pouco de mala sorte e tamén foi culpa nosa, que non supemos despexar ben ese balón, botou dentro da área e foi gol. Bueno, e na segunda parte, como dixo Javi, estuvamos millor, fomos superiores a eles, o gol pois dun fallo de defensa, Fernando culminou ben. Merecimos ganar porque no segundo tempo creo que fomos claramente superiores, pero eu creo que é bastante xusto. Bueno, por que se caracteriza este grupo que adestras, Javi? Estes infantís do Porto de Burela deste ano? Son moi currantes. A ver, eu este ano, non sei como preguntaba, outro día falando co director deportivo, con Jaime Pérez, valorando un pouquiño a primeira parte da temporada, me comentaba que tal estaba este ano e a verdad que estou moi contento porque teño un grupo moi traballador, non me faltan prácticamente ningún entrenamiento, sobre casos puntuais, veñen con ganas de traballar a menudo, sempre cunha boa actitud, unha boa predisposición, teño un bon grupo de xogadores, somos 21 en total, a verdade que co grupo que me tocou este ano en infantil estou moi contento, espero que acabe, que aínda 5 ou 6 meses, espero que acaben así con esta predisposición. Por eso dicía que me vou un pouquiño decepcionado do partido, porque a actitud competitiva que tuvemos o sábado non é a que eles demostran habitualmente. Eles son moito máis competitivos do que demostramos outro día no partido. Bueno, o próximo rival a Milagrosa B na casa, imagino que xa vos tarda, debe xugar na casa esa fase final do campeonato provincial e bueno, xugar bueno, pola posibilidade de disputar a fase de ascenso á Liga Gallega, non? Sí. En que posición xogas, David? Contanos un pouquiño cales son as túas características como xogador. Bueno, eu normalmente xogo na defensa, lateral dereito, pero o adestrador a veces ponme de central ou de extremo. Eu personalmente prefiro xogar de lateral dereito porque é unha posición na que empregas as dúas facetas, tanto a ofensiva como a defensiva, o cual me gusta subir a centrar balóns, a intentar meter algún gol, pero a vez tamén axudar ao equipo defensivamente. Que che dice un pouco Javi para que mellores? En que che fai máis fincapé? Un pouco na resistencia, porque ao ser lateral tes que correr moitos ao subir e baixar, e tamén un pouco no control do balón, porque ao ser lateral e ao subir tes que ter un pouco de manexo no balón pa poder regatear aos rivais e chegar á liña de tres cuartos. Cantos anos levas xogando? Cando empezache? Uf, non sei, creo que empecé aos 4 ou 5 anos. Bueno, Javi, como é David a nivel futbolístico, a nivel humano? Como ves, como defines? Pois David é un exemplo para os seus compañeiros en todos os aspectos. De feito, moitos dos calentamientos xa os leva el, non fai falta que esteña eu. Os compañeros lle fan bastante caso. Como persona, bueno, levamos xuntos varios anos, porque xa cando era alevín eu levaba moito co infantil, eu levo en infantil 3 anos, este é o tercer ano. E xa cando el era alevín, el sabe que me gustaba moito que viñera a entrenar, que viñera a xogar os partidos, porque é un exemplo en todos os aspectos, é dicir, como persona e como xogador, porque dá todo o que ten, unhas veces está máis acertado ou menos acertado con balón, pero nunca, non se lle pode pedir máis do que dá, porque no campo, cando está David, nótase, contaxa aos compañeiros pola entrega que ten continua. Estou contento, por eso é un dos tres capitás que temos no grupo. Bueno, David, de que Paco xe de que equipo é? Quen son os teus ídolos? Son do Real Madrid e o meu ídolo é Rafael Varane. E xa que é un moi bon defensa, é moi rápido e sempre está seguro atrás. Estamos un pouquiño de capa caída logo este ano. Estamos así ca cabeza gacha. Bueno, como decíamos, próximo partido o Milagrosa B, cales son un pouco os rivales máis fortes que pode ter o Burela nesta fase, cal é un pouco o obxectivo? Precisamente a Milagrosa. Milagrosa, bueno, polo pouco que me puiden informar, porque na primeira fase xugamos os de norte por un lado, os de sur por outro. A Milagrosa ven do grupo sur, o que me puiden informar, máis un pequeno vídeo que me pasaron, penso que é o equipo a batir. Milagrosa, Residencia e Ribadeo, que Ribadeo sí que estuvo no noso grupo. É un equipo con todos nenos de segundo ano, moi competitivos, con dous delanteros rapidísimos, un bon central, un bon porteiro, laterales moi rápidos, moi intensos na pérdida de balón, moi do seu entrenador, o entrenador dese equipo Madriles, que leva toda a vida no fútbol base, é un equipo tal e como é Madriles, un equipo super intenso, super agresivo, que sabe cortar o balón, que sabe facer esas faltas tácticas que é tan necesario, que en fútbol base tanto costa facer, é tan necesario. É un equipo infantil, pero realmente parece máis un equipo juvenil, un equipo senior, vendo aí xugar. E pois está a Residencia, que ten menos individualidades que a Milagrosa, pero quizá é un equipo máis compacto, con 14, 15 xogadores dun mismo nivel, que é moi difícil conseguilo nestas edades. É un equipo máis compacto. E pois ten o Ribadeo, que para min o Ribadeo ten o mellor xogador de categoría, Alex, con moita diferencia. Un delantero centro que vai ao choque, non rehuye do choque, que lle pega coas dúas pernas, que cae moi ben en banda, que se compagínase moi ben cos dous extremos. Nosotros sufrimos na primeira fase. E despois teñen o Pepe Barrera, que o Pepe Barrera, nas condicións nas que está, e eles que o conocen moi ben, creo que o Ribadeo na casa non vai perder prácticamente partido. Temos horario xa para ese partido contra a Mila? Sí, confirmaron ahora pola tarde, será o sábado ás 12:15. Pois ese sábado ás 12:15 seguiremos vos a pista, estaremos atentos ao que fagades. Moitas gracias aos dous por estar aquí con nós en Xogo Bonito. Gracias a ti por invitarnos. Moitas grazas. Pois imos completar ese análise do fútbol base cos resultados e despois falaremos da Sociedade Deportiva Burela, ou casi mellor imos empezar por segunda autonómica, porque temos con nós a un dos protagonistas dese partido xa ao outro lado do teléfono, a Javi Celes. Javi Celes marcou tres goles na victoria da SD Burela 4 contra o Pol, que marcou dous goles, 4-2, terceira victoria consecutiva para os de Abel Eijo, que se sitúan cuartos, a 2 puntos do Cabreiros, o segundo clasificado, e a 3 do Guitiriz, o líder. Como decíamos, protagonismo para Javi Celes, que anotou un hat-trick e suma sete goles en catro partidos. Javi, boas tardes, benvido ao Xogo Bonito. Hola, boas tardes. Non sei se no tempo que levas xugando tiveras unha racha de goles tan boa como esta. Home, pois a verdade é que non, eh? Ou do que me acorde non, porque sempre fun de meter o un ou dous como moito e en partidos separados, así tan xuntos e tan de primeiras non creo que non me acordo. Como foron eses tres tantos? Contanos. Nada, pois a verdad, o partido empezou algo mal, tuvemos co vento en contra e salimos algo dormidos. E nada, eles adiantáronse nunha xogada que, nada, un acumulo de erros que finalizou nun centro por banda e que remataron relativamente solos. E nada, puxose bastante costa arriba o encontro e despois nunha xogada así aisladiña, pois que o balón a Ángel dentro da área e tuvo un rechace para el mesmo que centrou e nada, só tuven que empuxala prácticamente. E co 1-1, pois tuvemos logo unha boa contra que iniciou Juan Pablo na banda e deu a min, eu pasei a Marcos, que tirou, e no rechace, nada, outro que solo tuven que empuxar despois de seguir a xogada. E nada, así fomos para o descanso e despois na segunda parte xa nos encontramos bastante mellor, eu penso que físicamente bastante mellor que na primeira e nada, nun centro que pegou o Rooney puiden controlar e meter ya o porteiro e xa se puxo algo cómodo o partido. E despois nada, seguimos co partido, puxéronse 3-2, tuvemos un penalti a favor que por desgracia se fallou, pero xusto nesa xogada metimos o 4-2 e xa foi trámite o tempo que cadrou po final. E bueno, estiveras parado por problemas físicos, así que, bueno, estás volvendo con forza á competición, non? Sí, aínda que teño unhas pequenas molestias, por suerte estou axudando o equipo, Que é o máis importante, e despois de estar 9 partidos sin poder xogar, pois chegar e encher, como se di, pois agradécese e cóllese moral. Bueno, o equipo sigue en liña ascendente, eh? Ahora xa está descollendo un poquiño, como se di, velocidade de cruceiro. Sí, despois de empezamos, bueno, a xente prácticamente era a misma, pero ahora, a verdad, parece que encontramos como un once tipo e están salindo bastante ben as cousas. Cas dificultades que ten estas categorías polo traballo da xente ou ahora no medio da competición xa empezan as sancións por acumulación de tarjetas e lesións que por desgracia tuvemos algunhas e das chamadas importantes máis ou menos en defensa e tamén en ataque, pero bueno, ahora parece que nos estamos encontrando e tendo unha base sólida na que afrontar os encontros e sobre todo que salgan ben as cousas, que teñamos suerte nas dúas áreas, que non nos metan e por suerte seguir metendo nós. E agora ven o Folgueiro, sigue a Costa de Xaneiro vosa despois de enfrentarvos ao Pol, que era un equipo de arriba, que estaba aí arriba, ven o Folgueiro que ven de derrotar ao Guitiriz. Sí. Partido importante. Sí, moi importante porque como onte ganamos o Pol, que o tiñamos a un punto, ahora xa o deixamos a 4, queiras que non, ahora nestas categorías é difícil, non que seña fácil sumar os de sempre, pero bueno, fallan xa moi poucos, os que estamos arriba xa apenas se fallan, e o bon é que estamos moitos loitando polo mesmo. Esta semana tamén xoga o Cabreiros e o Guitiriz e o Lourenzá, que ahora o Guitiriz, que con estes dos pinchazos, pois ahora xa se meteu aí en problemas. Estar arriba, ver que nunca fallas, por dous partidos xa te tes aí a tantos equipos detrás, pois eso vailles afectar, eu creo. E nós, pois nada, afrontalo como contra o Pol, temos lá un punto ao Folgueiro e como ganemos, pois xa os deixamos a 4 e despois temos unha salida a Matela que, bueno, aunque vai ser difícil, é dos partidos que se debería sumar, e despois xa dan o Cabreiros, que eu penso que daquelas vai estar o de líder. Bueno, Javi, pois moitas gracias por atendernos en Xogo Bonito, a seguir mollando e a ganar ese partido contra o Folgueiro. Moi ben, moitas gracias. Invito vos a todos a ir, que seguro que fai bo tempo e pasar unha boa tarde. Faremos che caso, asistiremos á Amorosa. Gracias, Javi. Ben, a vosotros. Imos acabar ahora así o programa cos resultados do fútbol base que nos quedaban por dicir. En cadetes, na previa da Copa, empate para o cadete do Porto de Burela, 0-0 no campo da Residencia B. En alevís, derrota do Alevín A fronte ao Santiago de Foz, 1-0, mentres que o B desfíxose do Sporting Pontenova na casa, na Marosa, por 3-0. En Benxamíns, o Benxamín A goleou a domicilio ao Santiago de Foz 0-5 e segue líder da Primeira Norte. Faltan dúas xornadas para que acabe a Liga, e o B perdeu na casa co Xovelago por 3-6. Triunfo do Prebenxamín A no campo do Santiago de Foz, 1-7, e o Prebenxamín B caeu na Marosa contra o Xovelago por 5-8. E con isto rematamos por hoxe Xogo Bonito. Invitamos vos, como sempre, a que nos escoitades o xoves. Estaremos aquí no mesmo dial, mesma hora, 8 da tarde, 107.7. E nada máis pola nosa parte, agradecervos a fidelidade e emprazarvos o xoves. Estaremos aquí, máis a mellor, en Xogo Bonito. Radio Burela, 107.7 FM.